Hai varios feridos como resultado dun accidente múltiple na AP9 á altura do Oroso. Hai máis de 20 coches implicados. O suceso ocorrido contra as 9:10 da mañá provocou que a autoestrada permanecese cortada nese treito e que os vehículos que se desprazaban dende a Coruña cara a Santiago fosen desviados na saída de Ordes. O sinistro provocou feridas a varios dos implicados, un deles de carácter grave. Entre os feridos están dous deputados do Partido Popular de Galicia, Gonzalo Trenor e Roberto Rodríguez, que viaxaban cara a Santiago para participaren no pleno do Parlamento. Granizo moi forte, había moitísimas bolas de xeo na calzada, entonces a única posibilidad que tiña ir polo medio, porque había coches aos lados, bueno, eu creo que fun dos primeiros, pero non tuve forma de esquivar o do medio, parou de golpe, petei denlle por detrás. Sí, foi imposible, nada máis tocar un pouco o freno, xa se foi o coche para todos lados. Boa tarde, claramente este foi o suceso máis grave relacionado co temporal. Mais alá diso, Joseph deixa máis de 800 incidencias, refachos de vento de case 140 km/h e máis de 150 litros por metro cadrado nalgúns puntos do país. Non hai danos persoais graves, pero sí numerosos danos materiais. En Avia de Suarna, unha ponte veus abaixo. Con todo, Pontevedra, con 380 incidencias, é a provincia máis afectada. Unha árbore caeu enriba dun vehículo en Pontareas, o río Umia rebordou o seu paso por Caldas de Reis, afectando varios vehículos estacionados e tamén garaxes. Ademais, algúns condutores foron sorprendidos por riadas ou desbordamentos de ríos próximos, como aconteceu en Viveiro e en Portas. O vento levantou o tellado dunha casa en Salvaterra de Miño e do cuartel da Garda Civil en Sanxenxo. Na cafetería sí que non entrou, pero no lado, como está máis baixo, en torno a 80 centímetros, 90 centímetros, o río que chega a un certo nivel, como chegou ayer, que casi desbordou, faltaban 20 centímetros. Los coches tenía agua hasta la cilia. Entonces, claro, y ahora el coche no arranca, ni nada, y ahí estoy jodido. Un incendio destruiu unha vivenda en Ourense no barrio do Couto. Os inquilinos lograron salvarse in extremis. Trátase dunha parella que logrou fuxir das lapas, pero tivo que ser trasladada ao hospital por inhalación de fume. Todos os veciños do edificio foron desaloxados. Non puideron volver ás súas casas ata pasadas 3 horas. Os bombeiros creen que a orixe do lume estivo nunha tira de alimentación eléctrica. Esta mañá aínda avaliaban os danos e moitos trataban de recuperarse do susto. Entonces chamaronme dicindo que baixáramos, dixen ao meu fillo rápido que está empezando a dormir. Dixen, coller unha manta e para baixo, que hai que escapar, que hai incendio. Se veía que tenían la cara así como colorada, o del humo, o de querer apagarlo, o algo así, y los llevaron al hospital. A Garda Civil dá por desartollados 2 puntos de venda de droga en Sada e outro de distribución en Gandarío, en Bergondo. Durante o operativo, os axentes detiveron 5 persoas. 2 delas xa están en prisión. É o balance dunha investigación iniciada tras as queixas veciñais que denunciaban inseguridade nesa zona. É unha boa noticia, non cabe duda, porque sácanse delincuentes das calles e, bueno, pois é algo que para nós, bueno, pois nos satisface. Considero que sería moito para mellorar o que é o bienestar do pueblo, pois que aumenten un pouco eses efectivos precisamente para ter isto un pouco máis controlado, máis vixiado. Ben, pois comezamos coa última hora dese accidente múltiple rexistrado esta mañá na AP9 á altura do Concello do Oroso. Nel víronse máis dunha vintena de vehículos implicados e hai persoas feridas. Está xa restituída a circulación, Xoel, contanos. Boas, Alberto, pois desta hora aínda continúa a circulación que non está normalizada, continúa parte dun carril nesta punto kilométrico 53 da AP9 cortado porque, como poden ver desta hora en directo, continúan aínda varios dos vehículos implicados no lugar do accidente. Foron ata 20 desta hora, cando menos estarían 2 aínda que non foron retirados e que continúan, como poden ver, na marxe dereita desta estrada. A causa detrás deste accidente puido ser unha forte saraivada, un vehículo tería perdido o control e iniciaría posteriormente unha colisión en cadea na que se viron implicados, como dicimos, ata 20 vehículos con varios feridos tamén. Desta hora a situación aínda non está normalizada, continúa cortado un carril en dirección a Santiago de Compostela nesta autoestrada AP9.
Unha forte sarabiada sorprendía contra as 9 da mañá os condutores que circulaban pola autoestrada AP9 á altura do quilómetro 52 en dirección Santiago. O pedrazo barállase como a principal causa que provocaba a esa hora este accidente en que se viron implicados máis dunha vintena de vehículos. Había granizado, entonces estaba completamente blanco de golpe, entonces cuando llegamos a esta zona yo ya me encontré a lo lejos un choque en cadena, yo fui frenando pero ya me dieron por detrás y ya nos quedamos todos enganchados. Caiu un granizo moi forte, había moitísimas bolas de xeo na calzada, entonces a única posibilidade que tiña ir polo medio porque había coches aos lados. Bueno, eu creo que fun dos primeiros, pero non tuve forma de esquivar o do medio, parou de golpe, petei denlle por detrás. Bueno, despois o problema foi o que hubo detrás, claro. Cheguei, xa vi un camión aí parado, a autopista estaba taponada e estaba unha granizada tremenda na carretera. O único que podemos facer é tocar o freno e non deslizarse contra os outros coches. Ao lugar do accidente trasladáronse de inmediato os servizos sanitarios do 061, varias patrullas da Garda Civil de Tráfico, a Policía Local e os bombeiros de Ordes. Como consecuencia do choque múltiple, 3 persoas resultaron con feridas de distinta consideración e foron trasladadas ata o Hospital Clínico de Santiago. Nun primeiro momento foi preciso desviar o tráfico na saída de Ordes pola Nacional 550 e producíronse ringleiras kilométricas na autoestrada, pero a estas horas xa está completamente restablecida a circulación. E ollo, porque en Carballo 3 persoas resultaron tamén feridas, 2 delas de gravidade, nun accidente de tráfico acontecido pouco antes das 7 da mañá na autoestrada A55 sentido a Coruña. O sinistro produciuse tras a saída de vía dun turismo e posterior colisión con outro vehículo por mor da Sarabia. 2 ocupantes quedaron atrapados e tiveron que ser escarcerados polos bombeiros de Carballo. A circulación quedou cortada en ambos os 2 carrís, provocando importantes retencións. Ben, pois estes problemas nas estradas foron as consecuencias máis graves que provocou Joseph, pero o regueiro de incidencias afectou principalmente a provincia de Lugo e, sobre todo, a de Pontevedra, onde estás ti, Alejandro. Sí, en concreto foron alrededor de 384 as incidencias nesta provincia de Pontevedra, a maior parte delas relacionadas co forte vento e tamén coa crecida dos ríos. Queremos amosarvos agora mesmo a imaxen en directo aquí en Portas. Aquí varios ríos saíronse xa do seu leito, entre eles o río Umia, algo que obrigou a cortar a circulación durante varias horas na estrada que comunica a localidade de Portas coa localidade de Caldas de Reis. Tamén neste municipio un mozo de 20 anos tivo que ser rescatado cando se viu sorprendido pola auga mentras cruzaba un camiño. E no municipio limítrofe de Caldas de Rei moitas zonas están totalmente inundadas. Son algunhas das consecuencias que nos deixa esta borrasca que parece que comeza a remitir, pero iso sí, como poden comprobar, deixanos cunha ollada posta nos ríos. Así atopou o seu coche este veciño de Caldas. A Garda Civil chamou uno de madrugada para que o retirara, pero xa non puido ser. Aí, sobre as 4 da manhã, a Guarda Civil me pegou a chamada e eu digo, o que passou? Não, aqui sacaram o coche daí, porque o coche está todo hundido. Eu gostei. Cheguei por aqui ayer, às 4:05 da manhã, e o coche tinha água até na cilha. Então, claro, e agora o coche não arranca, nem nada, e aí estou jodido. A media mañá aínda treboaba neste aparcadoiro de caravanas totalmente asolagado pola enchente do río Umia. Malia os avisos á poboación, varios coches quedaron cubertos pola auga. A situación está baixo control, malia que non lembran unhas inundacións así dende a grande enchente de finais dos 80. Pois seguimos vixiantes na zona do que é o caudal do río, ahora mismo con respecto á primeira hora da mañá baixou sobre 10-20 centímetros e todas as informacións que temos é que se manteña bastante alto o caudal, pese a que o volumen de chuvia a caer baixe, pero o caudal de agua acumulada arriba pois mantense. E o tema é que os ríos están moi cebados e como entra un pouco máis de agua, pois vamos a ter problemas serios. A auga chegou ao primeiro arco desta ponte e asolagou o almacén deste restaurante a carón do río Umia.
Eu teño aí unhas bombas, métoas, como cando isto con frecuencia, non é que todos os anos, pero desde que estamos aquí, que vai facer 14 anos, pois isto xa debe ser a quinta ou sexta vez que desbordou o río estándonos aquí. E cando é unha temporada como a de ayer, como decía, hasta certo nivel, pois non hai maneira, as bombas non o controlan, porque onte estábamos botando aproximadamente 250.000 litros facendo un bypass, bombeando, pero chega un punto que tuvamos que marchar dai. A vista de Paxaro apreciase a magnitude da enchente do río Umia. Xornada moi complicada tamén en Portas, onde onte un conductor novo levou un bo susto e tivo que ser rescatado polos servizos de emerxencia ao quedar atrapado nunha pista preto do albergue de Briar. A primeira hora da mañá tivo que ser pechada ao tráfico durante unhas horas a estrada a Caldas pola enchente do río Chaín. Danos tamén polo vento que levou por diante 2 tellados en Lantaño e Romai. Lousame e Noia quedaron sen luz por causa do temporal. O servizo fuise restablecendo nas últimas horas, excepto na zona de Labarta. Ali continúan os problemas de suministración por culpa dunha avaría na rede. Nuns minutos, os propios veciños han nos contar que pasou. Un dos concellos de Pontevedra que máis sufriu os efectos do temporal foi Gondomar. Ali o río Miñor rebordou anegando espazos públicos, garaxes e establecementos. Árbores caídas, derrubas de muros ou desprendementos de terra foron outras incidencias que dificultaron a circulación. Así pasaron a noite en Gondomar, pendentes da chuvia e da enchente do río Miñor que anegou o centro urbano. Xean 3 da mañá ou 2:30. Aquí este río de aquí arriba da carretera general, a agua iba a rente o puente iba a tope e a agua salía por encima dun muro de detrás da plaza, pero parecía un río. Son noites sen dormir e non o pasamos ben. Era 1 da mañán e chamoume unha veciña arriba que Conchi baja que tienes el agua dentro. E nada, baixamos e empezamos a limpiar, pero era inútil, mentres a marea non baixara, matadeiro todo por aí, e que veías, pero hasta a mitad das ventanas estaba todo coberto de auga. Así continuaban esta mañá algúns espazos en Gondomar, lóxico atopar os afectados achicando a auga de garaxes, limpando os baixos ou sen poder traballar, como na Praza de Abastos. Como 40 centímetros ou 50, sí. Que queredes que vos diga? O día foi perdido, de vendas foi totalmente perdido. Co daño que nos supón tamén en canto a material. Outros máis afortunados conseguiron vencer a enchente do río con barreiras. Marcamos unha barreira en Valencia especial. Este ano libramos bastante, a verdad que entrou pouquiño e gracias a iso estamos ben. Da outra vez puxamos un tableiro aí tamén con desta espuma e desta vez pois entra aí, vai a un pocito que hai aí, a bomba bota fora. É que en Gondomar estes asolagamentos son frecuentes cando a enchente do río coincide con precipitacións tan fortes. É un daño, máis que daño a moral de todos os anos, non hai solución, non hai unha explicación, que arrasan o río non arransan, en fin, é o de sempre. Son daqui de Gondomar e toda a vida pasou isto. Pero esta mañán eu sentía que ir outra vez, que sala outra vez. En Gondomar o temporal deixou tamén árbores caídas, muros derrubados e dificultades para circular por algunhas vías. Hoxe é un día de moito traballo e de valoración de danos. O temporal tamén deixou un regueiro de incidencias ao longo de toda a Conca do Lérez en Pontevedra. Entre os máis afectados están uns veciños de Praceres, onde un rebordamento lles meteu kilos de barro no baixo. Levan atrapados na casa dende onte 24 horas. Porque estuvo inundado todo el día, toda la noche. Meu veciño doulle tempo, sabes, ele ten os pais maiores, que ten a nai con unha rotura de cadera e todas estas cousas, ele si pudo marchar. Eu non poden salir. A Rúa do Santo foi durante horas un río cargado de barro que atravesou portas e portais. Non se pode utilizar o garaje, está encharcado, eu teño lodo por todas as partes. A entrada, eu se queredes podo vos enseñar, está toda chea de lodo, que xa non se pode máis. Desde octubre que yo llevo aquí, es la tercera vez. Esta fue la más grave porque estuvo todo el día lloviendo. Están desbordados pola emoción e polo cansanzo porque debaixo dese lameiro cada un loita coas súas circunstancias. Tiña que ir a recoller un tratamento. Ayer non podemos. Hoxe mañán eu tiña unha cita en Montecelo por unha analítica especial porque jueves tendríamos que saber os resultados desa analítica para poñer un tratamento.
e non poden salir. Levan anos de litixio para que alguén asuma a responsabilidade e cruzan os dedos ante a próxima marea e o próximo temporal. Isto vai a ser sempre, que aquí non desagua, non vai usted isa botando por ali para fora. Está todo botando para fora seguido, a menos que lo arreglen ben. Non foron os únicos afectados, en Marín tamén houbo danos. Pola noite, a partir das 5:30 da mañán, quedamos en luz hasta casi as 11 do mediodía. Tamén na casa inundouse un pouco que o garaxe, o pozo, o jardín. Os danos esténdense por toda a Conca do Lérez, que aínda hoxe baixa cheo e con forza. As zonas máis próximas aos ríos seguen pechadas e non sen razón. Unha vez máis rebordou o Gafos en varios puntos no rural en pleno centro de Pontevedra. Tamén o Gándar e o Fontán sen Xeve. Aquí pegou duro e a terra veuse abaixo. Unha das casas sigue incomunicada a espera de que poidan liberar o acceso que teñen. A ver canto tardan, porque traballo aí dabondo e o prognóstico para os próximos días non axuda. Xa lles queda claro que tras o paso da borrasca temos que estar atentos á situación nos ríos. Houbo rebordamentos en varios puntos e foi unha mañá de traballo pros servizos de emerxencia tamén na comarca do Sar, Ester. Pois xa vedes como baixa o río Sar aquí á altura de Rois, onde rebordou en varios puntos, zonas que tradicionalmente se inundan, como esta parroquia de Lamego ou a de Codesido. Rebordou en varios puntos, dicimos, aquí en Rois e tamén en Padrón. Hai varias vías, todas de carácter municipal, aínda cortadas pola auga, porque pasa por riba das estradas. Vimos tamén operarios de limpeza retirando árbores que cortaban as vías. Foi esta, din, unha noite complicada na zona, aquí nesta comarca do Sar e tamén na da Barcala, á altura de Pontemaceira. Esta mañá asustaba a forza que levaba o río Tambre. Impresiona a imaxe do Tambre a vista de dron. E máis aínda á beira do río. Esta noite pouco durmiron na Pontemaceira, temendo que a auga se lles metera na casa. O río saliu por fora, está negando as leiras todas dos veciños, e os veciños están sin dormir varios días, porque claro, teñen que levantar os muebles para arriba, sacar congeladores das casas en tractores e facer, bueno, isto é de todos os anos, pero ao final agobia. A ele avisaron ás 4 da mañá porque o río ameazaba con inundarlle o restaurante. Conta que o caudal xa baixou algo, pero teme polo que poida vir. Non me fío moito tampouco porque queda unha semana de chuvia, as previsións para estes días son de 20 milímetros, 15 milímetros, e bueno, xa estamos algo máis tranquilos, pero coa agua a coalla pendientes do río seguido. Pendentes do río, neste caso do Sar, tamén están en Padrón. Rebordou en varios puntos. Nesta zona de Lamas, a enchente ameaza as casas. Vías de acceso anegadas que incomunican algunhas vivendas. Casas afectadas que teñamos coñecemento ahora mesmo hai unha, dentro dunha zona xa habitual que suele pasar isto, despois non temos constancia de máis, simplemente vías de acceso. A espera de que a marea baixa axude a aliviar a auga, houbo que cortar varias vías en Padrón e tamén en Rois. Así estaba a contorna do Sar no lugar de Lamego. De momento non chegou ás casas, porque antiguamente con a auga que caeu, se non fora polo canal de Padrón, xa estaría todo inundado. En Codesido desta vez non quedaron incomunicados pola enchente, pero grazas a que xa teñen outra saída, porque o río volveu a negar a ponte. E árboles tirados no medio, viñamos agora a cortalos, porque antes levábanos a corriente. Foi moita a chuvia que caeu, entonces aquí esta aldea de Codesido, de Rois, sempre se pasa esta de chuvia así e inúndase. Suerte que agora se lle arreglou a pista, salen a lava hasta vales. Houbo que retirar árbores de algunha outra vía para restablecer o tráfico, como aquí no Faramello. Na comarca seguen atentos á evolución do Sar e vixían o Ulla, que de momento segue no seu leito e non rexistrou incidencias. E, por outra banda, houbo cortes de luz en moitos fogares de Lousame e Noia. O servizo fuise restablecendo pouco a pouco nas últimas horas, excepto na zona da Labarta. Ali continúan os problemas de suministración por culpa dunha avaría na rede. O forte temporal de vento e chuvia deixou ás escuras e, por momentos, a moitos veciños de Noia. Pero na zona da Labarta o problema persiste por culpa da avería dunha fase que abastece varias rúas. E ás 4 da mañá así, marchou outra vez. Ahora a mañá volveu e a cortaron outra vez. Eu teño os congeladores. E na casa con linterna, claro. Non quedaba remedio andar con a linterna. Eu vivo nun sexto, teño que subirme hasta arriba nun sexto, e o meu marido tamén. A compañía instalou un xerador mentres tenta solucionar o problema, pero os cortes continúan. Os negocios son os que levan a peor parte.
Os lavacabezas funcionan con agua de termo, os secadores non podemos realizar nada, non podemos realizar ningún traballo, a verdad que sí. Acaba de vir ahora hai un minutiño e medio, pero nada, 15 segundos, bueno, nada, pois retrásanos todo o traballo que hai pendiente de facer. Hasta as 10 houve luz, ben, o generador funcionaba, pero apagou sobre as 10:10, por aí foise outra vez, e estamos horas sin luz hasta ahora. A piscina municipal tamén está afectada pola avería e tamén hoxe tivo que volver pechar cos bañistas dentro. Non hai luz, non hai agua quente, diz que é mellor ir para casa que estáse máis seguro. Acaban de estar aquí os técnicos porque cada vez que se conecta ca instalación e co que tira a instalación pois ten un consumo maior e non dan. Ademais, Emerxencias de Noia atendeu dúcias de incidencias derivadas do temporal fora do concello. Mesmo atendeu 2 rescates de persoas en coches, unha nai e o seu fillo en Mazaricos e un home en Lousame. Estaba totalmente abordado pola auga, pero que xa non había nadie dentro porque a persona que estaba no interior conseguiu abrir a ventanilla e saleu casi nadando literalmente según o seu testimonio. Rescates, desprendementos de terra e cortes de luz que aínda persisten tras o paso de Joseph pola comarca de Noia. E no Concello de Lugués de Navia de Suarna caeu esta madrugada unha ponte, afortunadamente sen causar feridos. Foi na estrada provincial preto do Alto de Restelo, próximo á central eléctrica de Maceiriños. A infraestrutura, como ven, prácticamente desapareceu baixo as augas do río Navia. O tráfico permanece cortado debido ao derrubamento. Os técnicos están avaliando os danos para ver de poder encargar con urxencia as obras de reparación. Joseph veu con todo, auga, vento e tamén neve que volveu esta mañá a caer sobre as zonas de montaña de Lugo e tamén de Ourense. Pero ollo que esta tarde a previsión indica que a cota vai baixar ata os 600 metros en todo o interior de Galicia. Chove sobre mollado en toda Galicia e, ademais, no interior e zonas de montaña, neva sobre nevado. Estamos un pouco sorprendidos porque non pensamos que iba a caer tanta cantidade de neve, encima da que xa temos. 3 días de maravilla, non poden ser peores xa. Eu levo ben tempo aquí e nunca foron tan malos como vai estes días, sobre todo o aire, que iso mata a un. E, bueno, e así, a aguantar. As folerpas volveron caer durante a mañá nas cotas máis altas, gañando intensidade a medida que avanzan as horas. Molesto para algúns, non tanto para outros. Aquí en Piedrafita pois é unha atracción, a verdade. É que o fin de semana moitísima xente se acercou a disfrutar da neve cos nenos. Así é todo co temporal que facía, acudiu moita xente a disfrutar da neve. A nós nada, estamos jubilados e non nos afecta para nada. Salimos porque queremos, non por obligación. Con esta meteoroloxía compre extremar as precaucións ao volante. Aquí tamén a verdade é que temos un gran servicio para sobre todo quitar nieves, están traballando continuamente, menos un caso puntual. Andad con cuidado, despacito, y hay sitios donde ya no se da llegado, sobre todo ahora que empieza a nevar mucho, pero bueno, yendo poco a poco y con calma. A cota de neve baixa pola tarde ata os 600 metros. Está nevando outra vez, pero non pasa nada, ya estamos acostumbrados. Borrasca tras borrasca nas zonas de montaña, a neve estáse a volver moi habitual este inverno. Este inverno, pois xa en Navidades, agora... Esas previsións un día máis. A verdade é que fai anos que non temos un inverno tan duro, de tanta nevada continuada. Hace tiempo que non venía así un invierno tan malo como este. Antes nevaba, caía ben neve, despois ao mellor tardaba uns días en marchar, pero estaba bon tempo, pero isto... As folerpas mesmo se deixaron ver en Lugo capital. Xa saben o refrán, ano de neves, ano de bens. A ver... Na Coruña, unha muller perdeu o control do seu vehículo, invadiu unha beira rúa e acabou esnafrándose contra a parede dun edificio. Non pasou nada grave máis alá dos danos materiais, pero susto a muller non lle quita ninguén. Nuns minutos contámosles máis deste asunto no Galicia Noticias. Que tenía aquí el coche aparcado desde el domingo porque estoy en Coruña visitando a mi madre, pero yo vivo a 1000 kilómetros de aquí y ahora pues me dificulta la vuelta. No sé si algún taller me lo aceptará o no, pero bueno, que estoy gestionando todo.
Así vivía o pederasta prófugo que detiveron en Meicende, en Arteixo, a semana pasada. A Televisión de Galicia logrou entrar na vivenda onde residía coa súa actual parella en condicións, como ven, casi infrahumanas. Daniel Vázquez Patiño era un dos delincuentes máis buscados de España, considerado de alta perigosidade polas autoridades. Perseguíano por violar a filla da súa exparella e a súa amiga. Forzou un nene. Un incendio destruiu unha vivenda en Ourense no barrio do Couto. O matrimonio que estaba no piso puido fuxir das lapas, pero tivo que ser trasladado ao hospital por inhalación de fume. Todos os veciños do edificio foron desaloxados por precaución durante case 3 horas. A orixe do lume, segundo os bombeiros, foi nunha tira de alimentación eléctrica. Os inquilinos deste cuarto piso do barrio ourensán do Couto estaban xantando na cociña cando comezou a arder un dormitorio. Presuntamente por unha releta eléctrica. Nesa habitación hai moita cantidad de roupa, mobiliario de madeira, entonces leva unha carga térmica importante. A termografía indicábanos tamén unha temperatura elevada e propagouse, bueno, a cantidad de fume de gases quentes o resto das estancias. O matrimonio deses axenarios que aquí vive puido fuxir das lapas, pero tiveron que ser trasladados ao hospital. Se veía que tenían la cara así como colorada, o del humo, o de querer apagarlo, o algo así, y los llevaron al hospital. Conta un dos veciños do edificio que foi desaloxado. Agás 2 persoas de avanzada idade que tiveron que ser evacuadas fuxiron polo seu propio pé ao ser alertados do incendio. Chamaronme dicindo que baixáramos, dixen ao meu fillo rápido que está empezando a dormir. Dixen, coller unha manta e para baixo, que hai que escapar, que hai incendio. Avisaron que saliéramos y nada, coger los animales y las cosas y para la calle. Nos tocaron al telefonillo y al timbre para que bajáramos, y cuando bajamos estaba toda la escalera llena de humo y llegamos abajo y ya estaban los bomberos por la escalera ya empezando a subir. Sentí los bomberos. Entonces digo, ¿qué pasa aquí tan cerca? Y me asomé y ya vi mucho humo, llamas por las ventanas. Me quedé helada. Case 3 horas estiveron na rúa os veciños. Os máis maiores foron acollidos nesta tenda que hai no baixo do edificio. Estaba mi compañera con 2 señores mayores que le ofrecieron para sentarse y esperar aquí mientras se solucionaba y podrían entrar. A vivenda quedou moi danada e está precintada. O que é a vivenda inhabitable totalmente, e, bueno, é unha vivenda grande con moitas dependencias, e levará tempo reconstruíla e facela habitable. Os bombeiros piden moita precaución coas regletas eléctricas que poden sobrecargarse se non cumpren a normativa. Quedou nun susto, pero puido acontecer algo peor. Na Coruña, unha muller perdeu o control do vehículo, invadiu unha beira rúa e acabou esnafrándose contra a parede dun edificio, Reyes. Sí, a muller que viaxaba soa no coche baixaba por esta estrada cara ao paseo marítimo e ao chegar aquí perdeu o control do seu turismo. Avanzou uns 15 metros e acabou batendo contra 6 coches que estaban aquí estacionados e unha furgoneta. Invadiu a beira rúa e acabou esnafrándose contra a parede deste inmoble. Por sorte, os danos, malia que son cuantiosos, son só materiais, pero aquí na zona contan os veciños que puido acontecer unha auténtica catástrofe porque a hora que se produciu o accidente un pouco antes das 4:30 da tarde por aquí soe haber moitos viandantes. Este é o escenario do accidente acontecido este luns no paseo de Ronda contra as 4:20 da tarde. Daquela, os traballadores dunha inmobiliaria próxima eran alertados por un forte estrondo. Miramos hacia el escaparate y vemos piezas como volando. Salimos, vimos una chica que justo estaba aquí enfrente que salió corriendo hacia la carretera y nos encontramos ya el coche ahí pues siniestrado. Salía humo, no se veía quién había dentro, ¿no? Porque al final estaban todos los airbags por fuera. Álvaro e o condutor do coche que circulaba detrás do vehículo sinistrado foron os que nun primeiro momento socorreron a muller. Intentamos abrir la puerta del conductor, pero no se podía abrir por el golpe y sacamos a la conductora por el otro lado. La conductora, bueno, por suerte al final lo único que estaba era nerviosa, un poco aturdida del impacto. Luego decía que no encontraba un poco explicación, ¿no? Porque su justificación era que se le aceleró el coche solo y el único razonamiento que podemos entender es que le pudo patinar, porque sí que es cierto que aquí la carretera en esta zona, por todos los jardines, árboles y demás, cuando llueve sí que es un poco deslizante y que bueno, pues al final pues por su pericia a la hora de conducir debió perder el control y... Os danos, malia seren cuantiosos, son só materiais. A máis do inmoble resultaron afectados unha furgoneta e 6 automóviles, entre eles o de Pilar. Durante la tarde vi muchos follones, coches, luces, ambulancias, pero como aquí hay una maternidad,
Pensaba que era alguna emergencia. Pues una buena sorpresa. Bueno, ¿qué se va a hacer? Ahora gestionar las cosas. No ha habido daños personales, que es lo importante. Porén, na zona contan que pola hora na que aconteceu puido pasar unha desgraza. Aquí hai un cóctel perfecto que é moito tráfico, a xente vai para traballar con presa, os nenos acuden aquí a 2 centros escolares que hai próximos, centos de nenos, e hai pouca visibilidade. Pudo pasar unha desgracia gorda, vamos. Eu creo que poñendo uns pasos elevados ou calquera outra medida, impedindo tamén o aparcamento que circunda a glorieta, pois podíamos minorar os riscos, pero isto foi onte unha suerte que non collese a nadie. A Garda Civil desmantelou 2 puntos de venda de droga en Sada e outro de distribución en Gandarío, en Bergondo. Detiveron 5 persoas, 2 delas xa están en prisión. É o resultado dunha investigación iniciada tras as queixas veciñais que denunciaban inseguridade na zona. Este era o momento en que o operativo da Garda Civil entraba na vivenda de Gandarío, en Bergondo, considerada polos axentes un centro de distribución de droga e onde residía o principal proveedor de substancias estupefacientes, que foi detido. De xeito simultáneo, a operación denominada Chaburra e coordinada polo equipo da Policía Xudicial de Betanzos desenvolvíase en 2 pisos de Sada, un deles ocupado ilegalmente. Os 2 pisos eran puntos de venda de droga e neles foron detidas 4 persoas. A investigación comezou tras as reiteradas queixas veciñais debido á frecuente presenza de persoas que acudían mercar droga no municipio, tanto no centro de Sada como no lugar da Chaburra, que deu nome á operación policial. A ver, é unha boa noticia, non cabe duda, porque sácanse delincuentes das calles e, bueno, pois é algo que para nós, bueno, pois nos satisface. O feito de que se erradiquen estas cousas creo que é moi necesario, máis que nada pola xente que ven detrás, polos nenos, porque senón isto pode ir a moito peor. Con todo, recoñecen certa preocupación entre a veciñanza. Nos non sabemos, sabes, como afrontar este tema, ou non sales da casa, se sales con medo. O sea, tampouco quero alarmar, porque tampouco se trata deso, pero sí que é verdad que te sintes un pouco insegura. Continúan a reclamar maior presenza policial polas rúas de Sada. Considero que sería moito para mellorar o que é o bienestar do pueblo, pois que aumenten un pouco eses efectivos precisamente para ter isto un pouco máis controlado, máis vixiado. Durante a operación, os axentes comisaron máis de 2 kilos de heroína, medio kilo de cocaína, así como haxís e marihuana, a máis de diversas armas prohibidas. Tras pasar a disposición do xulgado de instrucción número 4 de Betanzos, 2 dos 5 detidos ingresaron no cárcere. O local da histórica confeitería Madarro de Lugo sae a poxa tras non chegar a un acordo as 2 familias propietarias. A pastelería centenaria, todo un referente en Lugo, é unha das máis antigas de Galicia, pechou as súas portas no 2024 por discrepancias entre os socios. Son moitos na cidade os que non perden a ilusión de que o local vai a parar a mans de alguén que decida investir e reabrir esta confeitería icónica. Era algo emblemático de Lugo, hombre. A mí preguntábanme por aí, viñan turistas e dicíame, pódenos dicir onde está a confitería Madarro? Os lucenses miran con mágoa as reixas baixadas cando pasan por diante de Madarro. Moitos medraron saboreando as súas famosas canas e milfollas. Eu venía mucho aí, que era unha pastelería moi buena. Era riquísimos os pasteles, me lo digo a mí. Era boa que foi moi golosa, sí. Pero por discrepancias entre as 2 familias herdeiras, a empresa botou o peche despois de 130 anos de historia, unha das confeiterías máis antigas de Galicia. Foi pérdida para Lugo, foi unha gran perda que... Eu non son amiga dos dulces, pero de todas formas gústame o arte e gústame defender o patrimonio de Lugo. Home, non ha sido de todos os días, pero moitas veces sí. E viña a comprar tartas, arroz con de reis e esas cousas. Eu viña moito por aquí e compraba moito aquí, pero agora... Era unha cousa como moi tradicional de Lugo, que todo o mundo coñecía e estaba moi agradable o sitio. O letrado da Administración de Xustiza convocou a poxa do local comercial debido ao que os 2 copropietarios non chegaron a acordo sobre a compra da totalidade por parte dun deles. No portal de poxas do BOE, onde se tramita polo momento, non figura ningunha oferta polo inmoble, que está taxado en 790.000 euros. Mais dun confía en que o novo propietario do local decide retomar o negocio reposteiro.
Por min, ojalá volveran a abrir. Botanse en falta todas estas docerías tradicionais que había antiguamente, o que nos gustaría aos lugueses é que volveran a abrir, se cadra con outros propietarios, pero que volvera a abrirse a docería Madarro. Os interesados do local teñen ata o 9 de febreiro para presentar ofertas.